Boiro fai un chamamento á solidariedade coincidindo co verán, unha das épocas do ano nas que máis descenden as reservas de sangue. Este venres e sábado unha unidade móvil instalarase na praza do Concello para facilitar doazóns. A campaña busca manter o nivel de reservas nun período no que as doazóns adoitan reducirse de maneira significativa, mentres a demanda de compoñentes sanguíneos continúa sendo elevada. A unidade móvil estará instalada na praza do Concello este venres en horario de mañá e tarde e o sábado durante a mañá para facilitar que o maior número posible de persoas poida achegarse a doar. No verán, pois baixa moitísimo as doazóns, os bancos de sangue pois están moi xustos neste momento e, bueno, informarlles que vai a estar aquí o venres de 10 a 2 da tarde e depois pola tarde de 4 a 9 e o sábado vai ser simplemente de mañán de 10 a 3 da tarde. Desde o Concello lembran que Boiro é un dos municipios da comarca con maior participación nas campañas de doazón e animan a veciñanza a manter ese compromiso tamén durante os meses de verán. Somos un dos concellos da comarca que máis doazóns ten e, bueno, dende aquí felicitar a xente que está doando durante todo o ano e que non se despisten e que este próximo fin de semana veñan a Boiro a doar. O obxectivo é reforzar as reservas de sangue antes de que remate o verán e contribuir a garantir a atención sanitaria de quen precisa transfusións de maneira diaria.